Na nosa andaina polo mundo dos cetáceos en Galicia, hoxe imos visitar o Centro de Investigación e Recuperación que a Coordinadora para o Estudo de Mamíferos Mariños ten en Nigrán. Da man de Alfredo López, imos coñecer cales son as súas áreas de actuación e cal é a súa actividade cotiá dentro do centro. Para empezar, imos ocuparnos de dúas tartarugas mariñas, Ladeira e Beo, que arribaron en malas condicións ás instalacións de CEMMA e que se encontran nestes momentos en pleno proceso de recuperación. Entón, vamos a pasar. Aquí, esta sala ten unha temperatura aproximadamente entre 18 e 22 grados, temperatura ambiental, e a auga mariña, e tamén está a unha temperatura elevada, entre 20 e 22 grados, porque as tartarugas sabedes que son réptiles e polo tanto que a súa temperatura depende da temperatura ambiental, igual que os lagartos ou que as cobras, non? Entón, cando durante o inverno as tartarugas se quedan en aguas frías, o que deixan de facer é de moverse e de alimentarse, porque o seu metabolismo cae. Entón, eso fai que os temporais e os ventos as arrastren cara á costa e cheguen a varar. Entón, é moi importante recollelas e poñelas en auga a temperatura ambiental para que empecen a activarse. Entón, o que vamos a facer agora é collelas, pesalas, poñelas, vamos a darlle un pouquiño de betadine porque teñen algunhas feridas aínda, e despois llevades a dar vos de comer a Ladeira, que é a que come facilmente. Veo é un pouco rara para comer. Collala así polo borde, vais a dar ten cuidado que non se che cae, e a pos aquí. Aí está. 5, canto era? 5,97. Todos os días vamos a botarlle un pouquiño de... facerlle unhas curas. Lle vas dando aí nesa parte central. Aquí? Sí. Pero, que non lle quede moito, porque senón a pomada termina manchando a agua. Entonces, procuramos que lle quede cubrindo o furadiño, a ferida, pero que non sobre demasiado, así. Ves? Aí está. Para que se tranquilice un pouco para darlle de comer. Mira, aquí temos máis ou menos o peso. Colla. Agora. Vale. Bueno, sabedes que Beo é un animal que está moi ferido porque ten unha aleta amputada. Bueno, vos vou a decir as feridas que ten, porque ten varias, pero normalmente vamos a tratar solamente as do caparazón, as da cuncha. Ten a ferida, o sea, ten a amputación da aleta. Esta aleta foi cortada cunha rede ou cun palangre. Ademais, se vos fixades aquí, ten unhas feridas nesta parte da cabeza e no ollo. Entón, o que lle vamos a botar é un pouquiño de betadine nas feridas, pero do caparazón, da cuncha. Aí está. Un 0,85, corta. 21 grados, 22 grados. 22. Vamos aí, Beo sufriu moito, e ese sufrimento se nota aínda agora. Se pon moi nerviosa, pero hai momentos que lle costa sair a respirar, se agobia. Cando vai subindo a respirar, de repente lle entra un agobio e pasa un momentiño de angustia. Entonces, eso é o recordo de cando estaba atrapada na rede, de un trauma, non? De cando estaba atrapada na rede. En todo caso, nós o que temos é que ver, temos que ver si come ben, a pesar das dificultades, comerá máis despacio e todo eso, pero si come ben. Si come ben e é capaz de recoller o alimento e de nadar, nós a vamos a soltar. O centro conta ademais cunha UCI para a recuperación de lobos mariños, malia que nestes momentos encontrase sen ningún inquilino,
Hai ben pouco estivo ocupada por un exemplar que chegou en malas condicións á costa galega e que gracias ao bo facer destes profesionais poido ser recuperado. Unidade de cuidados intensivos de lobos mariños. Entón, bueno, pois aquí temos todo o necesario para poder atender os animais. Aquí temos unha pizarra onde anotamos o peixe que se lle dá, o que hai que facerlle, hai que mirar a temperatura fora e dentro para controlar un pouco e tratar de regular. E esa que temos aquí é a caixa de transporte. É unha caixa especial de Bimbio, pero coa peculiaridade que está construído do revés. Está feito polos cesteiros de Vigo e construído do revés, é dicir, cos remates dos bimbios para fora. Entón, por dentro está moi lisa, está así, como esta zona de aquí. Entón aquí vai ben, porque non mira o que hai fora, pero ao mesmo tempo pois vai aireado e se hai que botarlle auga se pode botar sin abrir a caixa. Bueno, estas sillas non teñen que estar aquí. E aquí vai a estar as primeiras semanas. Non necesita nin auga nin nada. Solamente cando os primeiros días amollamos con a mangueira e cando empeza a comer, entonces empezamos a darlle comer ali, naquela pequeniña. E despois hai unha rampa aí afora, colocamos a rampa e xa pode subir a bañeira. Vaille costar, pero igual que como decíamos coa tartaruga, sempre vamos a facer algo para que lle coste, para que se esforce. E isto de aquí é simplemente para poñernos dentro e que o animal non nos ataque. Moi importante é o que necesitamos para atender ao animal, vale? Necesitamos uns traxes para sempre ir protegidos, unhas rodilleras, porque como vistes antes en algunha foto temos que agacharnos ás veces a recollelo e é bastante incómodo, pero sobre todo necesitamos uns guantes, vale? E normalmente utilizamos 2 pares de guantes. O sea, estes son os gordos, pero por debaixo destes temos que colocar outros, porque o problema que teñen os lobos mariños é que teñen a boca chea de dentes e polo tanto que lastiman. A súa dentadura é moi potente. No momento en que xa comezou ali, xa non fai falta tocar, digamos, para nada. Outra das interesantes liñas de investigación do CENMA é o estudo do que foi a caza de baleas en Galiza entre os séculos XIII e XX. Gracias a él subemos de especies como a balea franca e a enigmática balea cincenta, hoxe en día extinta no noso litoral e que debuxaban unha Galiza costeira ben distinta da actual. Un dos proxectos que estamos levando a cabo é a recuperación de restos óseos da antigua caza de balea, unha caza realizada antes do século XVII, sobre todo na zona norte de Lugo, norte da provincia da Coruña. Entón, en base á recolección desos osos, fixemos un banco de mostras óseas e estamos facendo un estudio en colaboración cun equipo danés, un estudio xenético para identificar a orixe deses restos. Bueno, pois os análisis xenéticos os resultados que ofrecen é que proceden de balea vasca, balea gris e balea sibarte. En principio, pois, tanto balea vasca como balea gris pois, son especies que están extinguidas no Atlántico Norte e, bueno, esperemos que algún día, se recuperan estas especies, poidan volver a estos mares. Antes de rematar esta pequena visita ao CENMA, imos facerlle unha entrevista a Alfredo para que nos conte como xurdiu o CENMA e cales son as súas principais áreas de actuación e proxectos de futuro. Alfredo, que é o CENMA e como xurdiu? Bueno, pois CENMA é a Coordinadora para o Estudio dos Mamíferos Mariños, que é unha entidade que ten como obxectivo o estudio, divulgación e conservación das tartarugas e mamíferos mariños. Xurdiu porque, había un grupo de persoas interesadas por este tema, moi dispersas en aquel momento, no ano 90, e o que fixemos en principio foi poñernos en contacto e tratar de aunar esforzos para registrar os casos que había varados e aprender un poquinho máis destas especies. Cales son as principais áreas de actividade da coordinadora? Bueno, en principio empezamos atendendo os animais varados e despois tamén estudando as poboacións que había no mar, tanto sobre todo de cetáceos, pero tamén procuramos recoller aqueles animais que chegan varados vivos para devolvelos ao mar con éxito, con capacidade que poidan sobrevivir. E despois outra parte importante
do labor da CEMA é a labor de difusión, non? A través de charlas, conferencias, materiais didácticos e actividades de educación ambiental. Todos os anos varan en Galicia dúcias de cetáceos. Cales son as especies que atopades con máis frecuencia nas nosas costas? Pois sí, efectivamente, varan moitos cetáceos, hai unha media de 265 exemplares varados ao ano e en algúns anos superan os 300 e pico exemplares, que son moitísimos, porque os exemplares que varan é só unha parte dos que morren no mar. Poderíamos multiplicar por 4 e posiblemente aínda non chegáramos a todos o número de exemplares que morren no mar, non? As especies máis que aparecen con maior frecuencia son os cetáceos, entre elas o golfiño común. Máis da mitade dos animais que aparecen varados son golfiño común, porque é a especie máis frecuente nas nosas costas. Depois tamén aparecen arroaces, caldeiróns, toniñas, ocasionalmente grandes cetáceos, e despois xa en menor frecuencia, en un 2 ou 3%, lobos mariños e tartarugas mariñas. Coméntanos algo sobre o procedimento que seguides cando recibides a información de que hai un cetáceo variado na costa. Bueno, calquer persoa que pasee por unha praia ou vaya pola costa pode chamar a través do 112 para notificar a situación. Por exemplo, simplemente chama para decir que ve pasar un grupo de 15 arroaces pola zona. Non hai ningún problema, pero desa maneira sabemos que pasaron. E se realmente o animal está varado morto ou está varado vivo, pois chama para alertar da situación, non? Unha vez que nós recibimos esa chamada, poñemos en marcha os protocolos de actuación. En principio, se nós temos un equipo de traballo o máis cerca posible, xa o avisamos, e se non tamén a través de Protección Civil para que polo menos poidan acudir en primeira instancia. E despois, en función de cada caso, poñer en marcha xa a unidade móvil, o vehículo Nissan, que temos preparada con todo o necesario para asistir os animais, non? Caso de que o animal este vivo, se se trata dunha tartaruga mariña ou dun lobo mariño, hai que pensar en recollelo para medio artificial controlado e labores de recuperación. Caso de que o animal este morto, pois simplemente recollida de mostras e avisar as autoridades municipales para a retirada do animal. No caso dos cetáceos non temos capacidade para recollelos a medio artificial controlado, polo tanto, o que se fará na gran maioría dos casos será reintroducilos no mar, non? A maior parte desos casos se van, non volven a aparecer. Aínda que, claro, un cetáceo varado pois xa é unha situación moi crítica. Xa as capacidades de sobrevivencia dese animal van ser moi limitadas. No ano 2013 hubo un variamento masivo de caldeiróns. Que facerías nestes casos? Bueno, os varamentos masivos son feitos moi difíciles de abordar, sobre todo porque implican a moitos animais. Téñense dado casos de varamentos no que se implicaron a miles de golfiños, incluso. Neste caso que comentas, eran 22 caldeiróns que vararon na ría do Barqueiro, animais moi grandes que chegan a 5 ou 6 metros de longitude e a sobrepasar os 1500 kilos de peso, e que en ese caso pois os animais teñen un obxectivo e é moi difícil disuadilos desa situación, non? Hai que contar co máximo número de persoal posible. Daquela movemos máis de 20 persoas como voluntarios de CEMA, ademais das agrupacións de protección civil da zona, das lanchas da Guardia Civil, de salvamento marítimo, o sea que aí intentamos implicar a todo o mundo posible para tratar de sacar a esos animais desa situación. Pero lamentablemente a experiencia nos di que en esos varamentos masivos, non? Porque os varamentos poden ser por distinta causa, incluso por erro de navegación, pero en esos varamentos masivos que non sabemos a causa, o final é bastante dramático, e en ese caso somente puidemos liberar a 3 animais con vida, non? O resto pois foron morrendo porque, bueno, interpretamos que ese é o seu obxectivo. Os animais non loitan por sobrevivir, non teñen o máis mínimo interés por sobrevivir e terminan pois prácticamente morréndose nas nosas mans, non? Como quen di. Ademais de cetáceos, que outras especies merecen a vosa atención? Bueno, decíamos antes que as tartarugas e os mamíferos mariños, dentro dos mamíferos mariños tanto cetáceos como lobos mariños, e despois tamén hai outras especies que digamos que sufren a mesma problemática, como poden ser as grandes quenllas, como o momo,
ou tamén incluso as lontras, non? As lontras de río, pois que chegan a vivir no mar e en ocasións tamén aparecen varadas. E bueno, todo ese colectivo de animais que viven no mar que sufren pois as mesmas problemáticas e as mesmas consecuencias. Unha das áreas de actuación do CEMA é a recuperación dos animais mariños que por diversos motivos chegan en malas condicións ás nosas costas. Cal é o procedimento que seguides cando vos atopades nunha situación deste tipo? Bueno, pois no momento de que se dá unha alerta de un animal mariño vivo, primeiramente hai que ver se é unha tartaruga mariña, un lobo mariño ou un cetáceo, para obrar en consecuencia e coas capacidades necesarias, non? As tartarugas mariñas as vamos a recoller sempre, sempre que se traten de tartarugas comuns ou verdes, porque claro, pode ser unha tartaruga de coiro que é un animal de 2 metros, por lo tanto que aí o procedimento é igual que no caso dun cetáceo, non? No caso dos lobos mariños hai que ver se é necesario recollelo ou non é necesario, e no caso dos cetáceos xa decíamos antes que vai a ser a reintroducción a única opción posible, non? No caso dos animais que recollemos van a ser trasladados ás unidades de cuidados intensivos onde se porán en marcha as labores de recuperación si superan as primeiras fases, porque claro, estamos falando de que un animal en recuperación é un animal cun grau de delicadeza moi grande, o sea que debido aos seus problemas pode incluso morrer, non? Nas primeiras horas da recuperación, como nos ten pasado en moitas ocasións, non? Pero se vai superando esa fase, vai alimentándose, vai gañando peso, vai solucionando todos os problemas, entón xa pasaría a unha segunda fase da recuperación, onde xa necesita unha piscina, un espacio máis grande, e se todo vai ben, pois se liberaría ao mar, non? O noso objetivo é sempre liberar os animais rehabilitados ao medio mariño. Cando liberades un animal, marcádelo ou poñedelle un dispositivo de seguimento? A ver, en principio, como norma xeral, non, porque as marcas que se lle colocan tanto as tartarugas como os lobos mariños son chapas que son moi intrusivas. Eso significa que lle fan dano ao animal. Esas chapas posiblemente non fagan dano nun animal adulto, pero nun animal que é moi pequerchiño e que esa aleta vai a chegar a ser de gran tamaño, lle causa un dano moi grande, non? Se lle colocas unha chapa. Entón, por eso, non as marcamos desa maneira. En ocasións as temos marcado simplemente con uns puntitos de pintura no caparazón, na cuncha, por si aparece nos próximos días, ou incluso, nas últimas que liberamos, se colocou un transmisor satélite. É un transmisor satélite que sempre ten que ser acorde co tamaño do animal, non pode pesar máis de un 5% para que non lle cause problemas, e a través dese transmisor sí que puidemos facer seguimento de 2 tartarugas que se liberaron o ano pasado e o anterior. E por último, cales son os vosos proxectos de cara ao futuro? Bueno, proxectos temos moitos, pero tan só o mantenemento da rede de varamentos e das unidades de cuidados intensivos en este momento ten que ser o noso objetivo, porque pois hai pouco apoio institucional e pouco apoio económico, e polo tanto que non podemos pensar en grandísimos proxectos, senón en poder levar adiante o traballo diariamente case. Pois máis nada, en nome de todos os alumnos e alumnas do CPI dos Dices, en particular dos que formamos o grupo do traballo no proxecto Historia dunha balea, moitas grazas. Gracias a vos, un saúdo para todos o alumnado e os profesores, claro.